8 de maio estamos en Oporto, porque en Porto fan un festival de autoedición que se chama Edita Oporto. Se xunta moita xente, vai haber conferencias, actuacións, microconcertos, tal, son 2 días. Tamén en unha libraría van a ter material de autoedicións, non? E que é interesantísimo a autoedición, non? Para os poetas, porque é moi máxico, non? Facer ti o traballo, non? E, pois, estades invitados, claro. Nos iremos o 8, non? Pero é tamén venres e sábado. Bueno, este é un poema de unha cazadora, recolectora nun mundo sedentario, o que é difícil, porque temos unha biología de salto e de mata, e logo temos que estar aquí coas patacas e os hachos, e eu estaba cazando coellos no monte, enfrentándome a morte día tras día, día tras día, día tras día, hasta que fixose a miña máis querida irmá. E agora estou co sacho, e tamén a quero, e tamén quero o sacho. E pódese facer, pódese trascender unha bioloxía milenaria de riesgo, de aventura, e pódese atopar esa aventura nunha pequena horta, que pode ser como un monte de grande. Por lo menos en Galicia, que crece todo, igual cousas máis áridas por aí, pero aquí, pequeno anaco de terra é unha festa. Este é o poema. Pregúntame se chove, pregúntame se cheira, pregúntame se fumo. Pregunta as flores trepadoras se o fío non ten sono. Pregúntame as cousas que non son invisibles. Deixemos as preguntas encher o fondo do vaso e bebamos as respostas, cheiremos as respostas, respondámonos o mesmo cada día, o mesmo a todas horas, na norma adolecer. Non me preguntes se doe o fío, as flores só somos seres voadores. Non lle preguntes ao vaso polo fondo, os vasos non queremos das bauas, os vasos non queremos dos fíos, non queremos das respostas. As flores só somos seres voadores. Pregúntame sempre o mesmo cada día, o mesmo a todas horas.